Doutor, doutor, receíteme apertas, xornadas de portas abertas, raios de sol, de porcelana, facelo que me veñan ganas. Eu tamén quero unha pandeireta, que as miñas mans sexan dúas pombas. Coa desculpa da crise económica, o goberno galego está a traernos a Galiza a política da administración Gürtel, a política sanitaria que fan xa neste momento en Madrid e en Valencia. Reducir o orzamento para a sanidade e o tempo meter o capital privado nas novas infraestructuras. Arruinan o público para privatizalo. Atraso na apertura do hospital de Lugo, escoitársedes os compañeros e compañeiras das plataformas. Atrasos no novo hospital de Vigo, na ampliación do complexo hospitalario de Pontevedra. Privatización dos novos centros de saúde. Privatización e privatización. Non a privatización. Doutor, que teño frío e as apertas non... Por unha parte, reducir o orzamento do Sergas do ano 2011 en casi que 200 millóns de euros. E por outra, dar entrada ao capital privado no financiamento e xestión das novas infraestructuras sanitarias recorrendo a colaboración público-privada PCI ou concesión de obra pública que multiplicará o custo total dos centros seguindo o exemplo das comunidades autónomas de Valencia e Madrid onde tamén gobierna o Partido Popular. En Ferrol queremos que aparezan os 63 millóns de euros que estaban comprometidos para mañar o antigo hospital naval e que con esta xunta están desaparecidos. Do Marco está loitando tamén en contra da privatización do hospital de Pontevedra. Non a estafa, non a privatización e destrución da nosa sanidade. Basta xa. Non queremos que os mañáns vayan carretando día a día hacia Lugo a facer probas e a ver a seus médicos. Desde Monforte queremos defender as nosas tres xis. Sanidade pública, imprescindible, irrenunciable e íntegra. Creo que foi un exemplo de movilización, foi un exemplo de participación e contamos que este é un primeiro paso, pero que se a Xunta non decide cambiar a súa política, teremos que dar máis, teremos que dar máis pasos. Estamos contentos da repercusión que tuvo SOS Sanidade Pública. Pensamos que este grito da Sanidade Pública pedindo socorro á cidadanía tuvo unha resposta axeitada. Pensamos tamén que a participación da CIGA, a participación de toda a CIGA, foi moi importante, estamos realmente contentos. Os de CIGA Saúde seguiremos aí, seguiremos animando, seguiremos transmitindo ao conxunto da CIGA e ao conxunto da cidadanía a importancia, a gran importancia que ten a sanidade pública. A sanidade é nosa, é pública e debe seguir sendo así. Que o novo hospital sexa público e que deixemos desde agora mesmo de estar obrigados a acudir a Povisa. Pola autonomía do Hospital do Salnés dentro dunha área de saúde propia. A Plataforma en Defensa da Sanidade Pública de Cangas está aquí porque queremos un hospital público, 100% público, en Vigo, e que deixemos de estar encadeados a Povisa. Vigo non se vende! Vigo, Allende! Vigo non se vende! Vigo, Allende! Vigo non se vende! Será a nosa xeración que en vez a comedia tiran das más o que público, que permita que lle rouben, pois seguirá a ver sanidade, mas será a propiedade deles. O noso pasará a ser seu. Agora, cando entramos no hospital, entramos na nosa casa. Cando privaticen a sanidade, entraremos na tenda de outros. Primeiro o roubo, e despois, ademais, teremos que pagar. Cerraron un centro de especialidades no centro de Lugo, porque dicen que a asistencia será mellor no novo hospital. Novas privatizacións, saúde, e sigamos loitando. E non nos van a parar, e non nos van a facer calar. Reclamando un hospital e uns centros de saúde 100% públicos e para o 100% da cidadanía da nosa área sanitaria. Non a privatización. Nós sabemos que o que empeza por privatización nestes momentos de sectores non sanitarios
que a intención do Partido Popular é camiñar cara a privatización tamén do sector sanitario, como xa fixeron algunhas comunidades autónomas onde goberna este partido e que entra dentro da súa filosofía neoliberal. Polo tanto, é fundamental seguir a mobilizarse e ter unha resposta moi importante a nivel social para conseguir que algo tan fundamental para a ciudadanía como é a sanidade pública siga estando en máis públicas e que realmente sexa un servicio e non un negocio privado para unhos poucos.